Boas tardes a todos por a asistencia. Hoy temos o placer de presentar de novo nos Blues do Ateneo a Antonio Durán, que xa é coñecido neste recinto e que penso que seguirá sendo conocido para a próxima conferencia despois desta. Hoxe vai a falar de Alfredo Vicente. O título da conferencia é Alfredo Vicente, o compostelán errante no centenario da morte do mestre do xornalismo español, 1850-1916, as datas de nacemento e de función. José Antonio Durán nace no desaparecido campamento de Santa Bárbara de Requeixo en Sanabria, en 1941. Conferenciante, bibliófilo, escritor, investigador e editor con densa bibliografía de culto interdisciplinar e, dende 1972, un renovador dos movimentos sociais contemporáneos. Practica con asiduidade a biografía e a historia local, pero dándolle un bo interpretativo de alcance xeral. Conta, entre outros, co Premio Fernández Latorre de xornalismo en 1978 e o emblema de ouro de Amigos de Pontevedra, cidade na que mañán precisamente dará tamén outra conferencia. E colaborou coas editoriales e os nosos diarios e as revistas españolas máis prestixiosas. En 1986 incorpora a súa obra intelectual o documental de investigación e comunicación. Máis de 50 horas audiovisuais ten feito e as súas exposicións convencionais e audiovisuais deron a volta ao mundo. A Televisión de Galicia e o Canal Internacional da Televisión Española difunden dende entón as súas historias en galego e en castellano. En 1998 convertiuse no primeiro escritor español que dispón do seu propio taller de edicións multimedia. Dende fai 10 anos conta con un dos blogs de maior prestixio no mundo, segundo o criterio da Televisión Pública de Alemania, La Cueva de Zaratrusta, que aconsello a todo o mundo que se dé un paseo por ele. Ademais, como decía ao principio, José Antonio é un amigo do Ateneo que esperemos verle de novo buscando personaxes para coñecer a historia de Santiago en estes personaxes a veces un pouco olvidados e que é moi importante para a memoria da cidade de todos nós. Por lo tanto, deixamos xa con a palabra. Adiante, José Antonio. Moitas gracias. É un placer volver con vostedes. Hai 16 anos, cando se cumprían 150 do seu nacemento, publicamos no xornal El País unha crónica rememorativa sobre Alfredo Vicente. Resultou contundente e fixo diana. Logrou, coa maior facilidade, o que buscaba. Abriunos de par en par 5 institucións básicas coas que puidemos acometer con garantía a recuperación de tan poliédrico como descoñecido personaxe en Galicia e en Madrid. Estas institucións. A primeira asociación da prensa española, que el mesmo impulsara na Vila e Corte en 1895, o Consello da Cultura Galega, a Deputación Provincial de Pontevedra, a Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago e o Concello de Ordes, cuxo distrito electoral representara en Cortes nos últimos anos da súa vida. Mercé a esa decidida colaboración institucional, o noso taller puido preparar coas 3 primeiras 2 coedicións panorámicas e antolóxicas sobre a súa vida e a súa obra, unha en galego e en español a outra, Galiciana Básica, poesía e prosa, é el maestro del periodismo español. Desde 2001, 600 páxinas moi ilustradas
quedaron a disposición dos lectores. Unha mostra elocuente da importancia histórica e do fuste intelectual da súa obra poética, xornalística e literaria. E da valoración que dela fixeron os contemporáneos. Ao propio tempo, sobre guión e dirección nosa, Jorge Durán realizou para o taller, co Consello da Cultura Galega, a coproducción do documental da arte de vivir en versións galega e española. Un audiovisual no que glosábamos a sentenza que un dos seus compañeiros de redacción tiña disposta para a tumba do mestre. Aquí yace un hombre de mundo, artista de vivir. Coas edicións librescas e os audiovisuais, a brillantez dos actos a realizar no 150 aniversario do seu nacemento quedaba asegurada. En Madrid, celebrouse o acto máis solemne e simbólico. Organizouno a Asociación da Prensa no Salón de Actos do Congreso dos Deputados, coa presenza de todo o Consello da Cultura Galega, presidido polo noso inesquecible amigo Carlos Casares. Asistiu unha representación da Embaixada de Portugal e presidiu a vicepresidenta primeira da Cámara. Presentamos entón os dous libros e estreamos a versión española do documental. O potente relanzamento da entón esquecida personalidade histórica de Alfredo Vicente como as armas lentas, a partir do 2001, foi vencendo todas as resistencias para chegar a esta lembranza de hoxe na súa Compostela e a de mañán en Pontevedra. Pola nosa banda, tamén iniciamos entón unha relación sen final con Jorge Chaminé, seu tataraneto, que estivo a punto de estar hoxe en Santiago, en Pontevedra, e que por un problema familiar non pudo vir. Tivo este moito que ver nas últimas consecuencias daquela singular batalla de fai 15 anos. Mercé a súa constancia, puidemos asistir fai poucas datas, no inicio deste centenario, na Sacramental de Santa María de Madrid, a ofrenda floral que supuxo o emocionante reencontro de todas as ramas da familia Vicenti que aínda se descoñecían entre sí. Como en 2001, ali voltamos a estar coa Asociación da Prensa de Madrid, presidida agora pola nosa paisana Victoria Prego. Importaba que coñecesen vostedes estes precedentes coa existencia das 600 páxinas deses libros e do documental, para que entendan por que, dando por sentada a súa existencia, podo eu ir agora cara ao relato de algunhas particularidades específicas do desbordante personaxe. Referireime hoxe á súa intensa presenza na vida compostelá antes e despois do seu desterro de 1878. As 100 razóns que o converteron en proscripto aos 28 anos e as consecuencias da proscripción pola súa presenza magistral na vida xornalística de Madrid. Non esquecerei a mentar de pasada a súa capacidade de influencia en personaxes fundamentais da vida galega de 3 xeracións sucesivas a súa, formados nos ambientes creados polo Grupo de Fonseca en Pontevedra, en Ourense, en Coruña e en Madrid, atendendo de maneira particular aos casos específicos de Alfonso Rodríguez Castelao, que tratei de vagar nos meus libros, e de Ramón María del Valle Inclán, sobre o que incidirei mañá en Pontevedra. Nun ano como este, cando teño a honra de intervir nos actos conmemorativos dos 3, pois viñeron a coincidir en 2016
o centenario da morte de Alfredo e da instalación en Pontevedra de Castelao co 150 aniversario do nacemento de Valle Inclán. Aquel 2001 só sufrimos este contratempo. Unha folga xeral estudiantil malogrou o remate festivo que nos dispoñíamos a celebrar co seu concello na vila de Ordes, ao non poder desplazarse debido á folga a Tuna Universitaria Compostelá. Informada esta por mí mesmo, mostrouse disposta ao desplazamento para rememorar connosco unha das iniciativas vicentiniás máis descoñecidas, populares e intencionadas, tramada por Alfredo e o seu grupo de correligionarios da Fonseca do Triste e Solo. Refírome á teatralización nas rúas dos que serían lendarios antroidos de Pontevedra e Vigo a partir de 1876. En Pontevedra comezaron en febreiro dese ano, nas últimas horas da Terceira Guerra Carlista, os moi soados antroidos de Urco, protagonizados por Andrés Muruais, lugartenente de Vicente, nesta sorte de intervencións culturais e nas mobilizacións cidadás dunha mocidade entusiasta. Sacaban así as rúas das cidades, por primeira vez en tempo de guerra, o que con anterioridade só se celebraba nas nacentes sociedades recreativas da Nova España liberal. Andrés mobilizou para iso os estudiantes da Escola Normal e do Instituto Provincial, convocando multitudes de xentes de todas as idades e clases sociais gozosas de presenciar o insólito espectáculo. Antroidos, por certo, que Filgueira Valverde tivo sempre por unha das fontes literarias do esperpento vallinclanesco. En paralelo, para animar en Vigo os non menos soados antroidos que organizou a partir dese ano de 1876 o fotógrafo Buenaventura España Peñaranda, fixo a iniciática saída de Santiago a primeira tuna compostelá digna de tal nome, un conxunto lendario e troianesco que dirixía Enrique García, cos Viqueira, Baladrón, Puguita, Lanagán, Cambón, Cantilar, Lente, Brandón, Rodrigo Barrio, Branco, Pepe Suánces, Borrajo, Montero, os irmáns Sequeiros Mato e Pepe Peña Menéndez. Un conxunto de músicas e voces que, ademais das jotas, danzas, mazurcas, valses e pasacalles propias da formación, cantaba as letras galantes do seu poeta Alfredo Vicente, armonizadas polo citado Baladrón. Dado o éxito inconmensurable de ambas celebracións, chamadas a ser efemérides históricas das dúas cidades, ao retornar os protagonistas xa sen fondos de que botar man a Compostela, renderon homenaxe ao seu poeta e o máis que posible estratego das dúas iniciativas. Foi a primeira homenaxe que Alfredo recibiu na vida. Tiña 26 anos. Homenaxe moi modesta, pero entrañable, unha simbólica cunca de achicoria, servida no flamante Café Español, onde o grupo de Fonseca, liderado polo homenaxeado, celebraba nas primeiras horas da restauración da monarquía borbona as reunións políticas legais. Tras varios anos de conspiracións republicano-federais, máis ou menos clandestinas, celebradas no Club Revolucionario que o mesmo lideraba na Rúa do Franco. Actividades
que o levaron en vésperas da Revolución de Setembro de 1868 as mazmorras do Rastro, que viña a ser en Compostela o equivalente ao cárcere do Saladero de Madrid, a tamén chamada Corte de los Milagros, onde os presos políticos ficaban remixidos cos comuns e os alcoholizados do día a día. Café Español, onde poucos anos máis tarde, ao cortarse os folgos da Revolución Cantonal, os antigos revolucionarios dispuxeron como estrategia máis asumible a acción galeguista en galego e en español por primeira vez na historia do país. E as mobilizacións festivas aludidas, sen esquecer esta efeméride do galeguismo. O certame literario de 1875, celebrado en Compostela no marco da exposición regional dese ano, que presidiu o novo arcebispo Miguel Pallá e Rico e que rematou en banquete galeguista co discurso estelar de Alfredo, ante o pasmo de Murguía e Rosalía de Castro. O poeta da Tuna só foi o primeiro dunha serie de letristas moi ligados ao xornalismo de Alfredo Vicenti e a herdanza compostelá dos continuadores no Diario de Santiago e na Gaceta de Galicia. Rafael Villares Rivas, Lisardo Rodríguez Barreiro foron os máis soados continuadores composteláns en tais menesteres tras o desterro de Vicente. Con todo iso, sendo máis ben descoñecida esta faceta, tamén é saber que pouco antes, nos 11 meses escasos da Primeira República Española, o Concello Republicano de Santiago fíxolle responsable de dúas encomendas importantes. Unha, coñecémola mellor, por estar relacionado co papel que xogou no Centro de Iniciativas posto en marcha en Compostela para aclimatar a Galicia a fracasada experiencia dos cantóns nunha nova España federal. Acabou peor que o chamado Rosario da Aurora. O outro encargo, descoñecido por completo, voulle ofrecer agora como primicia de investigador, pois ten moito que ver ca súa biografía. Eu descoñecíao en 2001. Refírome ao detalle de que Alfredo fose encargado da administración de canto se relacionaba coa beneficencia. Razón da particular sensibilidade cara a situación da profesión xornalística. Por iso, ademais de promover o certame literario de 1875, logrou que fose aprobado nel o primeiro proxecto de asociación dos xornalistas galegos, 20 anos antes da constitución da Asociación da Prensa de Madrid. Tamén prestou especial atención ao Hospicio Compostelán, un lugar este polo que sentía especial querenza sobre o que volverei. Iniciaba, pois, unha tarefa beneficente que cruza toda a súa obra ata a hora final, o que Manuel Curros Enríquez, como xornalista, resumiu deste xeito: lo sabe da profesión. Por su sentido de la solidaridad, pudo sacar adelante la Asociación de la Prensa de Madrid, modelo de todas las posteriores de provincias. Pero solo es un rasgo. Su compromiso con la desgracia no conoce fronteras corporativas o geográficas. No hay catástrofe que le deje impasible. Los sablistas le persiguen día y noche. Pero resulta emocionante ver cómo le buscan sus paisanos gallegos.
función beneficente que nos mete de cheo no labirinto das propias orixes, do nome oficial e do Vicenti, que fará soado e pasará á súa descendencia. Hoxe parece fora de toda dúbida que Alfredo Vicente Rei Fernández naceu en Santiago de Compostela o 30 de novembro de 1850. A nai solteira, Gregoria Rei Fernández, non era unha nena, tiña 30 anos e un oficio de certo prestixio local, costureira. E podemos supoñer, se nos guiamos pola coidadosa estampa do fillo e dos descendentes, que tamén ela chamaba a atención pola súa beleza e ata merecía os irónicos versos de Rosalía de Castro. Mans de señoras, mans de fidalgueiras teñen todiñas as costureiras, bocas de reina, corpo de dama, cómprelle a seda, foxen da lama. Vivía Gregoria, ao nacer Alfredo, nunha casiña compartida de planta baixa relacionada co mosteiro de San Martín Pinario, na Ronda do Picho, tamén coñecida por Ronda da Virxe da Cerca, no Camiño Real, Madrid-Coruña, que conducía por unha banda á capital provincial e pola outra ao centro de Compostela, nas súas aforas máis humildes. O neonato, que non foi ou non pudo ser recoñecido polo pai biolóxico, ingresou no hospicio, como era habitual nos frecuentes conflictos interfamiliares dunha nai solteira. Única razón de que leve no seu nome oficial como primeiro apelido o Vicente dos Incluseiros, o que é e será un dos motivos de chanza dos poderosos adversarios de toda a vida, cando se atreveu a trocar ante o pasmo da pequena Compostela de entón, ese Vicente oficial polo Vicenti ideolóxico, que moi logo faría célebre. Unha italianización cargada de sentido naquel intre, como tratarei de inmediato. Vexamos algo dese potente campo tensional. Maiormente afectos, eses adversarios de toda a vida do Vicente, ao carlismo armado, por terceira vez en transo de guerra civil entre 1872 e 1876, e as máis diversas formas do máis belixerante carlismo tradicionalista, é fácil de entender as risas sardónicas e a indignación que lles causaba semellante italianización, razón de que a compensasen chamándolle sempre e cada vez señor Vicente, apelido que tamén rezaban nos documentos oficiais e nos académicos, e mesmo nos documentos dos correligionarios demócratas, republicanos, federais e cantonais do Centro de Iniciativas. Por iso é polo que, cando ría, as súas risas parecíanlle a eses implacables inimigos risas de hiena, e cando choraba, vaguas de cocodrilo. Con todo, importa saber que desde os anos mozos, cando comezou a brillar con verdadeira intensidade na vida pública compostelá e no xornalismo, exercendo o papel de revolucionario demócrata, defendendo a liberdade de conciencia e cultos, cun puntiño protestante que en Compostela soaba radicalmente anticlerical, tamén era moi belixerante, como Andrés Muruais, o Demo, Urco, o Tolo do Bilbao, outro cabeza de granito, brazo de hierro, corazón de oro,
segundo a caracterización do mesmo Vicente, non rehuían a loita armada, nin a acción directa de corte insurreccional propia dos milicianos nacionais, nos seus propios termos. Yo, que aspiro a la libertad de conciencia, defiendo la libertad de cultos y la separación de la Iglesia y el Estado. Es buenísima para las religiones. Lo que falla en estas no es el dogma. No hay instrumento de cultura que supere a la religión cuando necesita convivir con otras, cuando no tiene el brazo secular y militar a su servicio. Para maior inri, o éxito coas damas denunciaba o cabaleiro seductor. Foi implacable nese aspecto. Prefería as altoburguesas e as máis aristocráticas, o que resultaba aos adversarios aínda máis provocador. En palabras do seu amigo Waldo Álvarez Insua, Alfredo era un Brummel sin aceptación, enamoradísimo además. Ya mayor, cuando nos visitaba con Gómez Carrillo, el éxito del seductor juvenil se mantenía, también su discreción. Jamás lanzó al pasto de los amigos un nombre de mujer. Nadie más lejos del don Juan español que aquel caballero byroniano de nuestra juventud. Cal era o misterio, o misterioso segredo de tan potente reconversión do fillo de solteira e da tan fermosa como humilde costureira? Como é posible que se configure semellante personaxe público na pequena Compostela do seu tempo? Temos que conxeturar, pero verán con que fundamento. Nos chegamos a convencernos de que, como noutros moitos casos coetáneos similares, o conflito interfamiliar do pai biolóxico e a nai solteira resolveuse relativamente pronto e da mellor maneira. Proba diso é que o neonato pasou pouco tempo no hospicio e puido gozar nun longo periplo formativo de excelente educación básica, media e superior, vestindo con enorme elegancia as custosas galas estudiantís daqueles tempos, cando o ensino medio e superior estaba destinado a reproducir cun título as minorías que tiña e ten por selectas unha sociedade de clases. Chegado o tempo da guerra carlista, Alfredo tampouco combateu nos frontes, como sería de agardar nos da súa orixe social. Combateu polos seus ideais liberais e democráticos na retaguarda nacionalística compostelá, ourensá ou na nacente da comunidade galega da Habana, como os fillos de liberais e demócratas das mellores familias que accedían entón á universidade. Personalmente, ou por familia intermedia, esas melloras procedían do arranxo do conflicto intrafamiliar, unha mellora sustancial nas condicións de vida que tamén se advirte na casa materna, pois, como demostrou Baldomero Cores poucos anos antes de morrer, a nai puxose a traballar por conta propia como modista. Deixou a modesta habitación na que vivía en casa compartida por un habitáculo independente e contou con criada. Alfredo poucas veces referiu pasaxes da infancia e da primeira mocidade, pero fixo nos relatos centrados na vida de dous amigos de sempre, fundamentais para entender a brillante traxectoria compostelá e a densa cultura galeguista. Seu veciño, o efémero médico poeta Eduardo Álvarez Pertierra, é o máis destacado e influente guía ideolóxico de mocidade. O tamén efémero poeta Manuel Ángel Corzo Sueiro,
8 anos maior que el. A un e outro asistiu Vicente como médico na hora da morte e dedicoulle outros tantos ensaios biográficos coa impronta do excelente biografista, ensaios que se poden ler nas nosas edicións. Como as costureiras traballaban para distintas casas e servían nelas durante moito tempo, os chismes disparáronse desde que se fixo evidente o embarazo da nai. Embarazo que tampouco, como sabemos os que vivimos esa gozosa experiencia, debeu ser descoido dun único revolcón apaixonado. Das distintas versións circulantes, Antonio Rei Soto deixou anotado no seu arquivo a información que lle pasou o compostelán José María Moar Fandiño, home moi atento a esta clase de conflictos e escándalos tan dados ao rum-rum e á maledicencia. Segundo esa anotación, como o mesmo Moar escribiu contra o noso parecer, no caso da nai de Rosalía de Castro, sería o pai biolóxico de Alfredo, un eclesiástico de certo relevo relacionado en algún tempo con San Martín Pinario. O caso é que, segundo conta Vicente no relato da vida de Corzo, foi o seu primeiro mestre e o introdutor nas humanidades, un monxe exclaustrado, de tantos como se dedicaron ao ensino despois das desamortizacións. Mestre tamén do propio Corzo en 2 ocasións. Cando exclaustrado, converteuse en entusiasta descubridor daquel neno ao que sempre tivo por diamante en bruto e que estaba chamado a ser a xoia compostelá do seu grupo de idade. Polo exclaustrado aprendeu Corzo a reparar en Alfredo cando era un neno. Eu aposto a que foi el quen lle presentou a Aurelio Aguirre naquel paseo coa nai dos 8 anos que Vicente lembrou toda a vida. Despois da extraña morte de Aurelio Aguirre, Corzo, salvo na poesía, converteuse no máis prestixioso aguirrista compostelán. Mentres Vicente, desde os anos de estudante de bacharelato no Instituto Universitario de Santiago, que é, segundo a propia declaración autobiográfica, cando arrinca de feito o galeguismo xeracional, 1860-1865, participou da devoción de Corzo, como fixo en vida Aurelio Aguirre, polo ideólogo demócrata internacionalista padronés Eduardo Ruiz Pons, nacido como a nai en 1819, falecido no desterro de Oporto en 1865, catedrático de Bioloxía no Instituto Universitario de Zaragoza, ata a desfenestración académica e o martirio definitivo. Personaxe de cine, ao que dedicamos un documental biográfico e amplo tratamento que se pode ler hoxe en La Cueva de Zaratustra. A clave, tamén, da madrugadora devoción de Alfredo Vicente por Portugal e a cultura galaico-portuguesa. E o motivo de que fora ao mesmo tempo brillante biografista de Aguirre e partidario de que os restos de Ruiz Pons pasasen a descansar para sempre en Compostela. Un detalle importante sobre o que debemos meditar, sobre todo nestes días. Nestas horas de palitismo, chauvinismo e separatismos intranacionais e internacionais, dado que o ruizponsismo juvenilista e internacionalista matiza unha vez máis o que
A reiterativa historiografía galeguista parece empeñada en descoñecer, a pesar de que se trata da tradición de onde proveñen os seus primeiros clásicos e o movimento democrático galego e galeguista, sobre todo os que, como Vicente, Luís Pons, Antolín Faraldo, Leonardo Sánchez Deus, Moreno Astray e tantos máis, sofriron desterros e xa non puideron ou quixeron volver aos pagos de onde foron desterrados. A razón, en definitiva, de que o internacionalismo dos Mazzini ou Garibaldi teña todo que ver coa italianización do Vicenti e de que o himno dos garibaldinos se cantase polos orfeóns progres na Galicia finisecular co mesmo respeto que a marsellesa ou himno de Riego, nos seus actos disidentes e nos cemiterios, como nos lembra o propio Valle Inclán, do Orfeón Los Amigos de Andrés Murais en La Rosa de Papel. Razón igualmente da inquina dos seus pertinazes e influentes inimigos de Compostela. Estes inimigos eran defensores do poder temporal dos papas, polo menos en Roma, mentres que macinianos, garibaldinos e ruisponsistas, como Vicente, os Murais e tantos máis, loitaban pola reunificación de Polonia e das tres penínsulas do sur de Europa, comezando por Italia e a antiga Iberia. E máis, eran partidarios de ir integrando as pequenas nas grandes patrias ata chegar aos versos do ruisponsista Aurelio Aguirre. Pueblos de Europa, pueblos de la tierra, no hay más que una nación y un soberano. Do mesmo xeito, como sucede con todo internacionalista, que se prece de selo, ese internacionalismo democrático de integración había que compatibilizalo coa vida local e a comunitaria. Por iso, é polo que o federalismo vicentiniá mantense cando Alfredo dirixa o gran diario madrileño de Emilio Castelar, contrario a él nese aspecto. Unha contraposición que tamén acabará por manifestarse no definitivo afastamento de Manuel Murguía, ao ser partidario de manter a Italia rota e a confrontación ao xeito do nacionalismo catalán e vasco das nacionalidades españolas, nas súas propias palabras. Como viejo federal, soy autonomista, pero para mí existe unha única fórmula de salud física e mental, válida para todos os pueblos, arios o semitas, latinos o anglosajones. Cuerpo sin roña, estómago sin flatulencias, espírito sin telarañas. Unha actitude que acabará por distancialo da súa originaria paixón por Compostela, convertendo, ben pola contra, nunha das grandes paixóns dos demócratas coruñeses, pontevedreses e ourensáns, como se advirte aínda hoxe na centralidade da rúa que leva o seu nome en Coruña e en contraposición da rúa que lle dedicou Santiago. E como evidencia este relato de Antonio Cortón ao referirse á intervención de Castelar na homenaxe póstuma da cidade de Coruña á súa querida amiga Rosalía de Castro, tras a morte desta. El único orador de aquella noche era un tal Castelar. Luego de arreglarse la camisa, estirarse los puños, don Emilio empezó: aquí me trae mi ilustre amigo don Alfredo Vicente. Al solo nombre de Vicente estalló una ovación estrepitosa, formidable. El público en pie, con inflamados ojos, buscaba al aludido. Este,
que no era autor dramático, ni pintor escenógrafo de esos que esperan a que se les llame para ostentar su lindo rostro. Estaba en Madrid, tranquilamente, en la redacción del Globo, escribiendo quizá a aquella hora el artículo diario. Coñecido o que lles contei, pódese presupoñer que a excomunión lanzada contra o Diario de Santiago en agosto de 1878 ia directamente dirixida contra o seu director. Sinada por un cardeal tan singular dentro da xerarquía católica española como foi Miguel Pallá e Rico, o segundo Xelmire, non se esqueza. Só sorprende polo moito que tardou en producirse. Non era Pallá, insisto nisto, un prelado calquera. Chamara a atención cando era bispo de Cuenca no Concilio Vaticano I e manterá para sempre a amizade persoal con dous papas de tanta importancia como Pío IX e León XIII. Pero na decisión, segundo o parecer do propio Vicente, tiveron moito peso as presións que o prelado, segundo, viña sufrindo por parte do brazo xornalístico e da Juventud Católica compostelana. Particularmente por parte de Alfredo Brañas, alias Ave María, redactor, naquel momento, de El Porvenir. O típico trepa, segundo o criterio de Alfredo Vicente. Siendo joven como es, escribe tan aprisa como si fuera viejo y quisiera hacer méritos para la eternidad. Como lles fun contando, a politización do juvenilista Vicente é temperá. Emerxe no Instituto Universitario cando se producen en España e Portugal os primeiros conflictos estudiantís dos anos 60, os que van leválo ao rastro. Ese mesmo ano, revolucionario de 1868, emerxe nas prazas públicas como inesperado e brillante poeta. O Vicente, con todo, tarda en aparecer impreso. Hai que agardar a que aflore en La Nueva Idea, que era un semanario republicano e federal de 1870. Dada a acometividade, de maneira máis anónima, comparece tamén en El Alacrán e en El Nuevo Alacrán, que alardeaba de periódico mordiente y camorrista, órgano de las aspiraciones de la sociedad de descamisados, xa en portas da Primeira República. Será nese intre cando o citado Álvarez Pertierra, quizáis aconsellado por Alfredo, convenza o seu sogro, impresor e editor de La Gacetilla, de que era un momento de dar un paso máis, sacando adiante, co apoio de Vicente e os circundantes de Fonseca, el Diario de Santiago. Ademais da frecuencia de saída, ese diario era, na hora do desterro de Vicente, o primeiro xornal axustado ás súas ideas xornalísticas, tendentes a armonizar a indispensable información política do momento coa cultura e o galeguismo que aprendeu a través de Corzo dun dos seus autores clásicos, o compostelán Antonio Neira de Mosquera. Ademais de política e cultura, o autonomista tiña que conxugar os intereses locais cos comunitarios do país sen perder de vista a integración co resto de España e co máximo respeto á historia e á cultura atlántica galaico-portuguesa. Nesas estaba cando se produciu o que el mesmo nos relata a propósito de Pallá y Rico. Castelar, como presidente de la República, lo había propuesto a Roma por su lealtad a los gobiernos liberales, incluso a la República, y por su gallarda actitud frente al carlismo armado
en la guerra civil, cuando era obispo de Cuenca. Fuimos buenos amigos, antes y después de la excomunión. É certo que foron amigos, bons amigos, ata ese verán de 1878. Vicenti colaborou na revista Compostelana e Pallá non só apoiou a súa iniciativa no certame literaria de 3 anos antes, presidiu o acto máis solemne facéndose acompañar de 3 bispos. Despois do desterro, nos anos postreiros do cardenal de Toledo, cando era primado das Españas, volveu á amizade. A pesar diso, o prelado tivo que soportar, primeiro en Compostela, despois en Madrid, varios excelentísimos tratamentos biográficos de Alfredo, máis que intencionados, e algunhas noticias de irregularidades non santas. A súa idea da liberdade de conciencia e cultos, a cuestión de Roma, a cruzada de Pallán contra os protestantes, a excesiva complacencia vicentiniá coa presenza da Armada Británica merodeando pola costa galega e a predicación anglicana na súa arquidiócese, como a amentada amistade personal de Pallá cos papas Pío IX e León XIII, provocou a ruptura e as ironías posteriores de Vicenti, sobre todo no que fai a súa maneira de acabar para sempre coas peregrinacións dos carlistas e tradicionalistas españois, máis papistas que os papas anteditos, a Roma, as romarías, o divino sainete anual que satirizou Curros Enríquez como Divina Comedia, convencendo Compostela nunha especie de Xerusalén de Occidente. Vicenti, en efecto, satirizou a xenial iniciativa, chegando a chamala, entre o gozo de humoristas como vagaría, la invención de los huesos del apóstol Santiago. Co respaldo de León XIII, como ben saben, é a orixe dese prodixio dos nosos días, as peregrinacións a Compostela, e daquela aos santuarios marianos da arquidiócese, comezando polo pontevedrés da Peregrina ou coruñés de Pastoriza. En 1882, Alfredo Vicenti fixo pública en El Globo unha carta de Pallá e Rico ao obispo Vicente Calvo Valero, onde lle dicía: le felicito cordialmente por su valor en perseguir a esos periódicos que son hasta heréticos. Ánimo y esté usted seguro de la victoria. Con menor motivo, prohibí yo años pasados la lectura de 2 de esta, el Diario de Santiago y la Reforma, y murieron muy luego. El pueblo aún es nuestro y con él podemos mucho. O desterrado tardou 4 anos en volver a Compostela. Pasou entón con vicentiniana altisonancia o centro da cidade, sen que apenas ninguén lle saíse ao paso. Desde entón, con frecuencia anual, ata que morreu a súa nai en 1901, a altisonancia e a soidade do compostelán errante fíxose sonora. En realidade, según propia declaración, só en Pontevedra, ao abrazar a Andrés Murais, sentiuse realmente na súa Galicia, pero tamén na escasa forza que Andrés demostrou naquel abrazo. O médico Vicenti presentiu que o seu compañeiro de tantas correrías estaba ferido de morte. Para a maioría, aquela desgraza de 1878 que o deixou descolgado do novísimo xornalismo que el mesmo estaba a impulsar na cidade natal, foi a súa sorte definitiva, porque en Madrid non tardará en converterse no mestre por excelencia do xornalismo profesional español. Que hermosa historia la suya,
escribiu un contemporáneo. Y pensar que no hubiera pasado de ser de burgrave provinciano si el cardenal de Santiago, al excomulgarlo a los 28 años, no le hubiese expulsado de su propio pueblo. Resulta revelador que as presenzas nas primeiras planas da prensa diaria de Madrid reforcen os nosos argumentos sobre Vicente internacionalista. Na primeira del Globo aparece co tratamento dun personaxe que os homes da súa contorna poñeran de moda, Prisciliano, o herexe atlántico por excelencia. A Vida Internacional comparece durante 2 días sucesivos na primeira dela época cunha achega insospeitada. El poeta anónimo de Polonia, Ligenza, sobre Segismundo Krasinski, Ligenza Iradión e o seu sueño de César. Toda a vida mantivo como un orgullo propio a obra galega dos seus compañeiros de idade que souberon crear o que non existía, un instrumento que fixera avanzar o dominio da sociedade civil sobre a uniformada con distintivos militares ou hábitos talares. Fuimos los primeros periodistas gallegos, propiamente dichos. Como tales, batallamos en la prensa local por justipreciar las cosas de nuestra tierra. En pocos años, nuestros modestísimos semanarios se consolidaron como diarios y gallegos, al margen de las diferencias posicionales. Como xornalista profesional, sentou esta sentencia que o nefasto xornalismo exclusivamente político dos nosos días esqueceu. El periodismo es escritura, y la escritura contención. Forzado a comunicarme todos los días con los lectores, he adquirido el hábito de la concisión y el horror a las metáforas de ropa vejería. Desprezou sempre os cargos e os nomeamentos de relumbrón. Antonio Cortón escribiu: es un gran desdeñoso, con lo que posee su renombre y un puñado de puros de la tabacalera, le basta para ser dichoso, si acaso lo es. Con lo que él ha podido y no ha querido ser. Materia habría para crear fortunas suficientes para una docena de mortales. Es médico y no ejerce, poeta y esconde huraño todos sus versos. Construyó una parte de la leyenda oratoria de Castelao y él mismo es magnífico orador, pero no habla nunca. Alfredo replicaba, aludindo aos oradores do seu tempo. Dicen que la oratoria es la hermana mayor de la poesía. Yo me quedo con la hermana más pequeña. Sintetizar es mi tarea. No sé hablar como los oradores, y aunque supiera no hablaría. Conozco harto bien, por mi desgracia, la elocuencia de las cortes, de los banquetes, de los mítines, y de puro conocerla he concluido por odiarla. Antonio Rei Soto ofreceulle toda a súa produción poética para que escollese o poema que lle ia dedicar, El caballero de la madrugada, que tiña algo así, pero sen blasóns, na fermosa serra do Guadarrama, escolleu este que parecía seu. Dame, Señor, para que ella muera, una desas casonas aldeanas, con portón blasonado, con ventanas de pollos y magnífica escalera, con negros y altos techos de madera, arcones perfumados de manzanas, balaustres de piedra en las solanas, y el hórreo al pie, y el palomar, y la era. Muchas gracias por su atención.